Ola a todos e a todas, benvidos outro día máis a miña canle, eu son Cousas, son Carlos García. Hoxe estamos aquí para falar dun instrumento, dunha experiencia maravillosa que me ten encantado e me ten enamorado. Así que vamos ir desde o principio. Resulta que eu tiña unha Gibson E635, pois que nunca levei a xustar. E claro, co paso do tempo é como os coches, non? Terá que levar a un profesional a que che axusten certas cousiñas, porque senón pasache como a min e salen problemas, non? Eu levaba moito tempo mirando por redes sociales luthiers da zona, en Galicia e tal, e vin que había un luthier ao lado da miña casa, de onde vivo, que, por casualidades da vida, levaba seguindo desde fai moitos anos, desde que un día vi unha das súas guitarras nun cartel que estaba, bueno, empapelado por toda a cidade. Cheguei ali, levei a miña Gibson, que é esta. Esta é a miña Gibson E635, e bueno, tiña aquí uns problemas no puente, limar trastes, afinar, o sea, apretar as clavijas e tal, bueno, traballo minucioso. Cal foi a miña impresión? Pois que me encontrei co que levaba vendo moitos anos polas redes e moitos comentarios de músicos e compañeiros do sector, que é un profesional como a copa dun pino, que ten un cariño inmenso ao seu traballo e lle pon moita paixón. Daquela, esta bicha quedou tremendamente increíble, o sea, locura. Por casualidades da vida, Fran, que é o luthier do que vos estou falando hoxe, de Fran Fred Guitars, que é un luthier aquí da zona de Coruña, para os que non estades moi enterados de onde vivo e de onde non vivo. Fran viu que eu estaba pues, como con ollos golosos, non? Vía que as guitarras no stand onde ten as súas guitarras para que a xente as probe e tal, e díxome, proba esta guitarra tal. Eu, non, mellor non quero probala porque, bueno, xa me conozo e cando vexo algo que me gusta polos ollos, pois probablemente me guste nas mans. Bueno, non sempre, pero non suelo fallar. Entonces eu non a quería probar, non? E díxome, bueno, pois hoxe non a probes, pero o próximo día, cando volas pola guitarra, próbala. Que pasa? Que o seguinte día fun pola miña guitarra e ali estaba, perfecta. Probamos, dinlle 4 guitarrazos e estaba increíble, mellor que de fábrica. E díxome, mira, vonche propoñer unha cousa. Vin que tiñas un canal de YouTube, que eres músico, e vexoche que eres un chaval simpático e responsable e tal. E díxome, que che parece si colles a guitarra que queiras e grabas vídeos con ela para Insta, para YouTube e para o que queiras? Eu, en plan, estaba así ca guitarra e dixen, pero como gravar vídeos? En plan, que me deixas así, por así, unha guitarra, a que queira. Ele, sí, claro, eu, non... Pero cal é a trampa? Non hai trampa, eu... Uau, non sabía moi ben como responder porque non estou moi acostumbrado a que me ocurran este tipo de cousas. Sí que me ten pasado algunha vez con moitos profesionais que nos teñen axudado ao largo destes anos no mundo da música, pero ainda así sempre me choca cando pasa. Daquela tiña claro que guitarra escoller e trátase do, obviamente, o modelo Pegasus, que é este que teño aquí. Probablemente xa veríades en algún reels, en algún vídeo que estuve subindo a canal de YouTube, e realmente encántame. Levo unha semana probando este modelo, é increíble, o sea, cando vos digo é increíble, é increíble. Eu xa a probar ali na tienda, bueno, a miña risa de Power Ranger, que é a que chamo máis mi irmán, a risa de Power Ranger é aquela que cando ves a un dos superhéroes ou superheroínas vos lle pega unha patada no cu ao malvado, pois salcha unha risa de vamos aí. Pois eu en canto empecé a tocar isto, fui como Dios, como pode estar tan guapa. É increíble porque esta guitarra está feita aquí por un luthier coruñés, o sea, unha calidade increíble. A calidade que che pode dar unha guitarra de Fran Fred Guitars é unha locura. O sea, estamos falando de que é unha guitarra construída é que xa me dá risa por unha única peza de caoba no corpo, un mástil de arce e un diapasón de pau ferro. E ademais, as pastillas están feitas por ele, o sea, están bobinadas por ele.
que tremenda locura. Os acabados e todas os componentes son de altísima calidade, o sea, moi top, con, bueno, xa vedes, clavijas, o sea, levo unha semana con ela e non a tuven que afinar, o sea, afinaba por memoria de dicir, bueno, eu teño unha guitarra e normalmente afino cada certo tempo. E isto levo unha semana con ela e salvo a corda de sol que literalmente a afinaba para ver no afinador, que o resto podía estar tocando e non se movía a afinación, o sea, é increíble. A mí xa me janou cando vin o color, realmente é un color moi chamativo que non se suele ver neste tipo de guitarras. Como podedes ver, é un corpo clásico, pero ca pala propia do diseño de Fran, que me encanta, o sea, pareceme unha animalada. Vou a enseñar así por atrás. Quedo sin palabras. Si vedes aquí no mástil e nos trastes teñen como unhas pequenas pelotiñas, digamos, que son eclipses lunares. O sea, son eclipses lunares. Este é un curro artesanal. Ademais, si xa vos parece pouco, a pintura é literalmente do código de color dun Porsche. O sea, esta pintura leva un Porsche. Cando ti vas ao concesionario, podes comprar o Porsche que teña pasta e podes dicir, bueno, pois eu quero este Porsche con tal pintura. Pois esta pintura, que é metalizada, que non sei se se poderá apreciar polos brillis, é a pintura que leva un Porsche. E leva a ti na túa guitarra. O sea, o nivel de customización das guitarras de Fran é increíble. Podes pedir o que queires. O que queires. É que se me olvidaba de decir, esta guitarra é unha guitarra super versátil. Tendo estas 3 pastillas, ten unha combinación super especial que, a ver, a min Fran explicoume 20 veces, pero non vos vou andar aquí a chapa. Prefiero que vayades a probar, vayades a xunto a Fran, probedes a guitarra e cando vexades que ten 10 posicións, porque ten, como vos estou contando, ten 10 posicións. Ten para a esquerda e para a dereita, 5 e 5. Ti podes escoller esta guitarra e tocar prácticamente o estilo que queiras. E non só eso, que Fran díxome que podíamos cambiar esta pastilla por unha pastilla máis cañera, por se queda corto, que dudo bastante, e pode dar aínda máis caña. Como vedes, ten 2 potenciómetros, que é o potenciómetro de volumen e o potenciómetro de tono, que é unha auténtica barbaridade. A continuación, deixareiche como sona a guitarra en limpio.
como podes ver, a combinación das pastillas, o sea, a posibilidade que tes de usar estas pastillas é infinita. E non só eso, que despois aínda podes ecualizar un pouco máis, digamos, co tono. O sea, podes conseguir sonidos jazzy, sonidos funky, podes tocar o que queiras. Non é o mismo velo polas redes sociales que ir ali, así que recoméndovos moitísimo que vayades á tienda de Fran e peguedes un toque e dejades: Fran, quero pillarme unha guitarra feita a medida, feita como eu quero, non como as marcas me di. Quero como eu quero, e sobre todo se é pura artesanía gallega, sabes? Pura artesanía gallega, porque non sei se vos dastes de conta, está inspirado na bandeira de Galicia. Así me quedei eu cando vin por Insta. Este modelo chámase Pegasus, de Fran Fred Guitars. A continuación, deixareiche un par de clips para ver como sonan en diferentes estilos, e podes ver así o versátil que é esta guitarra. Increíblemente versátil, de verdade vos lo digo. lo quiero otra vez. Si te encuentro una noche de ciego, lo tenemos jodido. Si vuelvo a acostarme contigo, poniéndolo todo perdido otra vez, tú me sigues de nuevo. Bueno, nada máis por aquí. Gustaríame agradecerlle moito a Fran por confiar en min, por deixarme esta guitarra esta semana para poder probala na casa como eu quixera, que fixera os vídeos que eu quixera. O sea, moitísimas gracias, Fran. Espero que vos gustara moitísimo este vídeo. A verdad que é a primeira vez que unha marca apoia o canal, digamos así, dunha maneira, que confía en min para facer reviews de instrumentos. Estou flipando, o sea, como cando Fran mo dixo aquel primeiro día que entrei pola tienda, estou flipando. Gustaríame, eso sí, que lle deres un gran apoio para agradecerlle a Fran que me deixara esta guitarra, e quen sabe se nun futuro igual me deixa algunha outra, depende dos likes que deixedes. Eso sí, gustaríame dicir por primeira vez na miña vida, non te olvides de suscribirte, de activar a campaniña, porque moitas veces YouTube non vos avisas. Eu xa o sei, sabes, porque YouTube fai o que quere. Bueno, se me queres seguir en Instagram, Facebook, Spotify, Twitter, sobre todo YouTube, deixo aquí abaixo na caixinha pois as direccións. Así que eso, nada, moitísimas gracias por ver este vídeo, moitísimas gracias, Fran, por deixarme probar tremenda maravilla, e vémonos no próximo vídeo. Chao. Cuando vuelve me tiro otra vez y tú me sigues de nuevo otra vez. Cuando vuelve lo quiero otra vez. Si te encuentro una noche de ciego, lo tenemos jodido. Si vuelve